Pois, moi bo día. Queremos presentar hoxe unha iniciativa en formato de interpelación que imos levar ao pleno deste mes de novembro sobre o funcionamento de verdade da Comisión de Memoria Histórica, que, como sabedes, pois foi unha iniciativa aprobada que levou o Bloque Nacionalista Galego ao pleno en setembro de 2019 e que tardou pois máis de ano e medio constituirse. Claro, a este ritmo, aquí pasa como nas obras, non se acaba nada nunca, non? En setembro de 2019 apróbase esa iniciativa, todos os grupos políticos manifestan pois a súa vontade de que iso vai para adiante e constitúese por primeira vez en abril de 2021. Ano e medio despois, é unha convocatoria en que, nese momento, aínda non se incorporan pois, os colectivos veciñais, culturais, de recuperación da memoria antifascista e tamén de profesorado da Universidade de Santiago especializado que teñen que formar parte desa comisión. E desde aquela estamos a agardar, cando houve pois, numerosas iniciativas a este respecto de recuperación da memoria histórica que o Bloque Nacionalista Galego puxo en riba da mesa, antes e despois de se constituir esta comisión, que continúan pois, dormindo, esperando a que este goberno esperte e comece a realizar as xestións oportunas. Por iso, imos preguntar unha serie de cuestións. Cando vai convocar a próxima reunión da Comisión Especial de Memoria Histórica e que planificación ten de traballos? Porque o que sí fixo nestes momentos o Bloque Nacionalista Galego foi poñer en riba da mesa temas que debe de abordar esa comisión e que deben resolverse canto antes. En primeiro lugar, ter un cronograma para realizar todas as xestións oportunas para a retirada de placas e de simboloxía franquista en Santiago de Compostela. Lembramos a ese respecto que xa en febreiro de 2017 xa se aprobara por unanimidade unha moción do BNG para a retirada de simboloxía franquista de 10 edificios públicos de Santiago, que na maioría deles aínda perduran. Aínda está, como ben sabemos, pois a cruz e a inscripción no Mosteiro de San Paio de Antealtares na Quintana, aínda están pois, na Facultade de Químicas escudos, na estación de ferrocarril, en Correos, no claustro de San Martiño Pinario. O certo é que temos pois, unha serie de lugares, é certo, onde nalgúns sí que se fixeron esas retiradas, pois retiráronse os escudos do Frente de Juventudes na fachada do auditorio da Universidade, retiráronse tamén na antiga Escola de Amio, pero existen numerosos lugares onde ese traballo aínda non se fixo. Pero, sobre todo, hai outros traballos en que entendemos tamén que debería deste goberno municipal implicarse de maneira moito máis decidida. Por iso imos preguntar cando ten previsto poñer unha placa nas instalacións municipais de Santa Isabel, como demanda a plataforma de Galeras e como o BNG levou a pleno, para lembrar as persoas que estiveron na cadea durante o franquismo. Eso foi algo que nos trasladamos en maio de 2021 xustamente para instar xustamente a que ali houvese pois, esa lembranza dos milleiros de presos e vítimas da represión franquista que estiveron ali entre 1936 e 1946, ese cuartel militar de Santiago que funcionou até 1925, cando se transformou en prisión e que logo pois, adquiriu ese rango de prisión central onde houve pois, aproximadamente 1.500 reclusos durante os primeiros anos, a maioría deles presos políticos que proviñan de outras partes do Estado. E, finalmente, hai unha cuestión que nos queremos deter de maneira especial é en saber pois, cales foron as xestións que realizou o goberno local con AENA para instalar unha placa no aeroporto de Santiago Rosalía de Castro e unha mención na súa web para lembrar o campo de concentración franquista da Lavacolla. Isto é algo que defendeu xa o Bloque Nacionalista Galego en pleno en marzo de 2017 e sobre o que pois non sabemos nada. Queremos lembrar que a Lavacolla acolleu entre 2.000 e 3.000 presos políticos que estiveron obrigados a participar na construción dunha escola de aviación e do futuro aeroporto, no que foi un dos 9 campos de concentración que o réxime franquista instalou en Galiza despois da Guerra Civil Española. Entón,
Claro, o que non vale é que pase o tempo, e o que nos acabemos encontrando é que, en vez de actuar aquí no lugar, nas proximidades, pois acaba mesmo aparecendo pois unha pregunta no Senado, dirixido ao Goberno do Estado, explicándolle ou pedindo pois esa necesidade de que na web de AENA, no apartado de Historia do aeroporto, aparece unha mención á súa construción, que eses milleiros de presos republicanos que estiveron sometidos a traballos forzados, pois que teñan ese recoñecemento coa instalación dunha placa ou dun monólito na súa lembranza. Entendemos que isto era o mínimo que debería facer. Mentres tanto, xa digo, pasan os meses e parece como que nalgúns temas o goberno municipal quere deixar pasar o tempo. Exactamente igual que deixa pasar o tempo a respecto pois dese acordo da Comisión de Condecoracións onde había unha serie de mulleres que deberían de incorporarse ao Rueiro, tamén algunhas delas relacionadas ca memoria histórica, pois tampouco se fai efectivo. Entendemos que hai moitas cousas en que este goberno pois non actúa, non é eficaz. Esta iniciativa que imos defender no pleno, sobre todo unha iniciativa en plan de fiscalizar que o labor do goberno estea dando algún froito ou algún resultado cando vemos que transcorren os meses e os anos e non se move nada en temas en que aparentemente parece que estamos todo o mundo de acordo. A parte desta cuestión, como é de actualidade, houve unhas declaracións e está recollido tamén en diversos medios de comunicación, eu quero tamén comentar públicamente que nos parece, desde o Bloque Nacionalista Galego, unha auténtica caradura que haxa un deputado do Partido Popular que se atreva a falar de que a reunión do Real Padroado foi un auténtico engano, porque aí do que aí saíro foi un compromiso de 280 millóns de euros que non se ve en ningún lado nos orzamentos do Estado. Porque, claro, é certo, nós estamos de acordo en que houbo 5 ministros que viñeron para esta foto, que se puxeron aí, que levaron días previos quentando nas redes e nos medios de comunicación dicindo que iba a haber parecía esa chuvia de millóns para Santiago de Compostela e que houbo, por tanto, un engano, como o Bloque Nacionalista Galego denunciou desde o primeiro momento ao conxunto da poboación. Pero lembrámoslle a este deputado que deste engano parece que tamén participa o presidente da Xunta, non? Parece que tamén está aí o señor Núñez Feixóo e un presidente da Xunta que tamén consigna 0 euros nos orzamentos para 2022 para o Real Padroado e, por tanto, para o consorcio desta cidade. Entón, daquela, a nós parecenos que hai que queixarse contra o goberno do Estado, contra o que está facendo o PSOE en Madrid e contra que desde aquí o alcalde non lle reclame que haxa unha consignación específica para o consorcio extraordinaria, mais tamén hai que reclamarlle, neste caso, ao goberno da Xunta do Partido Popular que cumpra con Santiago de Compostela e que inclúa unha consignación específica extraordinaria para o consorcio, así como debería de facer tamén para a capitalidade. Lembramos que levan incumprindo o que é unha cantidade que xa está en estudos desde hai anos para o Estatuto de Capitalidade de 5,5 millóns de euros e que, estamos en cantidades que están por debaixo da metade deso sistemáticamente. Entón, hai que denunciar o que fai o Goberno do Estado con Galiza a súa discriminación, neste caso, en Santiago de Compostela, pero tamén hai que denunciala a respecto do que está facendo o Partido Popular. Por iso, claro, esperamos, e o que lle queremos pedir a este deputado é que faga o que teñen que facer. E o que ten que facer é votar as emendas que o Bloque Nacionalista Galego vai presentar aos orzamentos da Xunta, entre as que vai estar que se incremente a partida para o consorcio da cidade de Santiago e entre as que vai estar que se incremente a partida para o Estatuto de Capitalidade e que tamén lle traslade aos seus compañeiros de Madrid, para que non fagan unha cousa nun sitio e outras noutro, que tamén lle traslade aos seus compañeiros de Madrid que voten a favor das emendas que en Madrid presentará o Bloque Nacionalista Galego tamén para que se incrementen as partidas, que haxa unha partida extraordinaria para, neste caso, cumprir con algo que
sí, que nós coincidimos, no único que coincidimos é que foi un engano, un xesto de publicidade, autobombo e propaganda, e que, desde logo, dese diñeiro, o que é evidente que nun ano como ano xacobeo 2022, pois parece que Santiago de Compostela non vai ver absolutamente nada, se iso non se remedia. Ten remedio aínda, estamos no proceso de tramitación das emendas aos orzamentos, así que esperamos, pedimos que o alcalde de Santiago tamén este á altura e que lle pida ao seu partido que haxa un compromiso claro nos orzamentos do Estado, pero tamén esperamos que o Partido Popular faga o mesmo e que traslade pois a necesidade, aprobando esas emendas do Bloque Nacionalista Galego a este respecto, para que haxa esa cantidade necesaria e xusta para o Consorcio da Cidade de Santiago e tamén, no caso da Xunta de Galiza, para que o Estatuto de Capitalidade pois sexa como Santiago de Compostela merece, que é unha partida inicial, que debería de aínda facerse pois unha nova avaliación e probablemente esa partida aínda habería que suplementala. Eran así as dúas cuestións que vos queríamos trasladar, non sei se tedes algunha pregunta. Sí, por exemplo, inscripciones en San Paio, esa, non sei, precisamente en abril, non fora daquela unha das que se iban a eliminar, que era un traballo que iba a costar moitísimo pola pedra. Sí. Pasou pola Comisión de Patrimonio, nese caso, esa inscripción, e o que había pois 3 posibilidades en riba da mesa para ver cal era a factible. Había unha que era que non gustaba moito o persoal técnico e quedaran de estudalo, pero eu insisto, claro, que non poden é que sigan pasando os meses e que non se poña en riba da mesa, se non é esa, cal é a outra, non? E non é a única. É certo que esa, no caso desa inscripción, tamén dicimos que houve outras que sí que foron retiradas, pero hai algunhas, en concreto esa, está pendente pois deses estudos técnicos que nos digan cal é a mellor das 3 fórmulas que estaban estudando, pero o que queremos é que isto se axilice. Hai outras que o que se fixo, nós creemos que non é de recibo, porque claro, na Facultade de Química ocúltase detrás dunha caixa. Claro, queremos que ese non é o esquema, non? Ou poñelo pois detrás dun panel. Eses non son os sistemas hoxe en día hai fórmulas técnicas para realmente eliminar esta simboloxía franquista de verdade, non? Pero hai outras, insistimos, que permanecen, non? Unha placa do Sindicato de Falanxe nas vivendas sindicais da Rúa Canfrán, outras en vivendas particulares, unha placa de Víctor Muñoz, fundador da Falanxe tamén, entón, diante da igrexa de Laraño tamén unha placa que di pois, a los caídos por Dios e por España en la guerra de la liberación. É dicir, que hai unha serie de cuestións sobre as que, en algúns casos, hai que actuar en todos con perspectiva técnica de como se fai para que o patrimonio fique perfectamente ben, pero, claro, a estas alturas, xa digo, se tardamos ano e medio en constituir a comisión e agora levamos pois 8 meses en que non hai ningún movimento, pois evidente que parece que vai chegar as eleccións municipais e o goberno socialista pois non moveu ficha neste ámbito. Ningún movimento, quer dizer, ninguna reunión que se sepa? A ver, se houvese unha reunión, nós formamos parte da Comisión Especial de Memoria Histórica, de aquela nós pasamos as nosas propostas, e non houve absolutamente ningún movimento, ningunha reunión, nada para intentar avanzar. O que hai sempre son boas palabras, non? Cando se trasladan estes temas, sí, estamos niso, exactamente igual que pasa cos nomes das rúas, de mulleres nas rúas, con algúns temas que nos levamos para que houvese, por certo, recoñecementos e consideracións a persoas falecidas recentemente, e resulta que, claro, son todo cuestións que son importantes, pero sobre as que non hai avances, non? Entón, o que demostra máis unha vez neste tema como noutros, logo noutros momentos falaremos pois, de cuestións orzamentarias e demais, en que hai unha falta de xestión, de planificación e aquí neste caso de compromiso con algo tan importante como a memoria histórica. O segundo tema, sí. O tema este do Partido Popular, sí. Nesta ocasión o propio Borja Verea xa dixo en algunha ocasión que a reflexión é a seguinte, que eles non, que a Xunta non ten que poñer cartos porque o goberno central tampouco con cartos. Entón, quería preguntarle un pouco que lle parece esta contestación que é así, tal cual.
Claro, iso, o que parece querer dicir é casi como que houvese unha complicidade previa. Xa parece que sabían que non ian poñer cartos. Nós naqueles momentos xa dixemos onde está o convenio que sustenta este acordo. Moito acordo de que vai vir unha chuvia de millóns, xa sabemos que todo o tema orzamentario ten que vir ao lado con un escrito asinado polas partes. E non houve ningún compromiso orzamentario, ningún convenio. Entón, claro, parece, sí, decimos que sí, porque iso queda ben públicamente, pero xa sabemos, nós insistimos que aí o Partido Popular foi absolutamente cómplice con esta situación. Podía demandar, se tiña algún medo a que iso fose un engano, a que non fose real, a que iso non se producise, podía decir públicamente, non, nos exiximos que isto sexa como se fai en calquera outra cuestión sobre a que hai que chegar a un acordo entre as administracións, cun papel e un escrito. Pois vamos dar, o primeiro ano non podemos dar 30 millóns, vale, pois damos 20, e o segundo damos 40, pero que haxa algunha partida en riba da mesa. Pero os dous foron conscientes e cómplices de non dar nada. En todo caso, botar balóns fora son sempre excusa de malos pagadores, porque a Xunta de Galiza, como é a máxima interesada, verdade, porque Santiago é a capital neste caso do país, pois pode poñer mostra da súa boa vontade e dir, non, pois nos poñemos, aínda están nestes momentos en tramitación os orzamentos de Estado, sería unha boa maneira de obrigalos. Imos comprarlle o argumento neste caso ao deputado, pois pode facer unha cousa moi simple, dicir, non, a Xunta xa pon unha primeira parte inicial, nos vamos poñer esta cantidade, e agora que o Estado sexa quen teña que mover ficha e poñer a mesma cantidade. Polo menos para ocultar un pouco, porque se les debía enrubiar a cara e caérselle de vergoña, porque imos, insisto, non para un ano calquera, para un ano 2022, que é un ano xacobeo extraordinario despois dunha pandemia, onde, claro, se os cartos estes, pois, que eles digan van vir todos no 2030, pois mira ti, non? Entón, foi un engano porque insistimos, non? Que pasou durante os meses de xullo e que pasou despois do mes de xullo, que se vendeu a bombo e platillo que ia haber unha chuvia de millóns sobre Compostela, que a xente aínda pensa que iso vai suceder. No caso de que iso suceda, desde logo en 2022 parece que non, a non ser que o remedien agora, están a tempo. Entón, este deputado o que ten que facer é, primeiro, que o Partido Popular faga os seus deberes, e logo critique o resto. A nós, insisto, parecenos unha cara dura que critique o resto sen facer os seus deberes. Como o resto non o fan, pois eu tampouco fago. Isto recorda a unha posición bastante infantil, non? Que poderíamos cualificar, non? Eu fago o que fan os demais, non? Pois, o que nos decían sempre, non? Se alguén se tira polo río, ti vas detrás, non? Ou ti tes que dar exemplo, non? Iso é do que se trata. Pois nada, moitas grazas.